Bueno, comezamos. Bueno, primeiro de nada, Rubén, que tal a semana despois dese empate no último encontro ligueiro e sobre todo polas circunstancias na que se produciu con ese penalti fallado aí con empate 2-2 e demais? Bueno, a semana pois máis ou menos como a toda, non houbo moita variación do traballo semanal que viñamos facendo por esta semana. Así que, bueno, de partida non un partido por ser un penalti, pero bueno, cinco que pasamos nos pudimos a jugar un penalti, nos fallamos, Chega o Arousano, ahora rival deste próximo domingo, bueno, chega, neste caso viaxamos nós alá a xogar contra elas, rival que todavía non perdeu ningún partido e que é un dos favoritos a ese ascenso. Sí, un equipo que descendeu de categoría nacional este ano, conserva a maioría das xogadoras, ano pasado un poquinho distinto, pero están xogando categoría nacional, ten un equipo representado por él, o seu campo é de gran ciudad, con as mismas estacións de Pouso, e en casa, pois, é moi difícil meter o campo, porque nadie está acostumado a xogar en campo de gran ciudad, entón, é un pouco a base. As lesións, temos aquí a Mónica, unha das damnificadas, empezan xa, parece que a pasar de largo, xa o equipo que empeza a recuperar efectivos, e tamén punto importante para estar cantos máis millor para seguir sumando. Sí, porque xa non é só polo tema dos partidos para poder facer convocatoria, sino polo tema dos adestramentos, porque ao final chegamos a estar con sete xogadoras lesionadas, se queres que non a de adestrar, pois tamén influye moito. Empezamos, hoxe deron ya alta a Celia tamén, de momento, bueno, terá que empezar a adestrar e tal, pero bueno, sí que vamos recuperando xente, solo está ahora Moni e Lucía lesionadas, e o resto, pois, pouco a pouco vanse recuperando, pero bueno, hai que esperar que collan a forza. Plantel moi xoven, pero que está entrando con forza, sobre todo nas categorías base, nas seleccións autonómicas. Importante tamén para o club. Sí, onte foi Celia, creemos que xa vai estar na lista definitiva da selección galega sub-16, que seguramente irá xogar a Cataluña a fase. Bueno, pois é un plus para ela, xa tiña moita gana de ir, ainda non tiña alta deportiva, pero bueno, quixo ir ca selección e bueno, ela estaba super orgullosa de ir, e bueno, eu tamén de que vaya a selección. Onde se adapta mellor o xogo do equipo, a Velle ou o pabellón? Máis ou menos é igual, porque os campos son moi parecidos. Quizás está un pouco, bueno, quizás non, o campo do Remedio está mellor agora, porque claro, un campo novo, ten erva espectacular e o campo está moi ben, pero non sei, eu sempre digo mismo, para nos Velle é como a nosa casa e conocemos o campo moi ben e a verdad que ali estamos super a gusto xogando. Mónica, o tema da lesión como está? Como vas avanzando nese tema? No, la verdad que los resultados de la operación fueron muy buenos. La recuperación avanza a pasos grandes. Estoy muy contenta y poco a poco, no me queda otra. Lo que se hace difícil, imagino, será cada domingo estar ahí animando a las compañeras desde la grada, en este caso. Sí, un poco difícil sí se hace, pero bueno, también me llena de orgullo, ¿no?, que ellas sigan ahí peleando, que las lesiones que se vayan recuperando, ¿sabes?, que por lo menos poco a poco vayamos consiguiendo seguir sumando, porque sí que es cierto que esa rachita de tres partidos perdidos, pues anímicamente fue un poco, no sé, hizo un poquito de daño en el vestuario. Pero bueno, parece que podemos remontarlo y nada, afrontar el partido del domingo. ¿Y cómo estás viendo al equipo? Precisamente a raíz después de esa racha, que ya se volvió a entrar en otra racha positiva, dos victorias, un empate. A ver, es cierto que los partidos que se perdieron eran rivales duros y fueron justo después de varias lesiones, el equipo quedó bastante tocado y en ciertas zonas, tanto en el medio campo como quizás por la banda, que es donde nosotros solemos hacer mucho daño. Pero bueno, a partir de la victoria del Boiro fue muy importante para que estos tres últimos partidos, pues de 9 puntos hayan sumado 7.